Bos días, nenos e nenos do Cole de Callón. Aquí estamos de novo. Hoxe vouvos ler outra das entregas da serie de libros Pequeña e Grande. Neste caso, vouvos falar de Jane Austen, unha muller extraordinaria que escribiu unhas historias fabulosas. Estades preparados? A pequena Jane naciu na campiña inglesa. E na súa casa eran oito os nenos que se sentaron á mesa. Naquela época, as nenas podían decir poucas cousas. Aprendían a coser e a cantar e a súa vida era un pouco sosa. Pero o papá de Jane, que daba clases como profesor, decidiu que as súas fillas aprenderían o mesmo que calqueira señor. Jane sempre preferiu un libro ás súas bonecas e pasaba horas e horas lendo na biblioteca. Un domingo, seus primos axudáronlle a montar unha función. Para Jane, aquilo convertiríase en algo máis que unha afición. Jane comezou a escribir contos sobre o seu mundo máis cercano e pola noite líallos aos seus pais e aos seus sete irmáns. Un día, nunha festa, coñeciu un xoven chamado Tom. Enamoráronse un do outro mentras charlaban nun rincón. Pero Tom non podía casarse con quen el quixera e olvidouse de Jane para ir detrás dunha rica heredera. Jane decidiu escribir unha historia parecida, pero con un final mellor. E a súa imaxinación brotou escribindo a historia de Elizabeth, unha historia de amor. Nas súas novelas, as heroínas non se rendían xamais. Eran valentes e astutas como as que máis. Por fin apareciu o seu primeiro libro, pero Jane non o asinou sequera. O seu nombre foi un misterio, un segredo, e nadie sabía quen era. Escribiu cartas, poemas e un montón de contos, e seis novelas preciosas cheas de encanto e talento. E de seguro que a pequena Jane estaría moi contenta ao saber que hoxe os seus libros séguense lendo un montón. E colorín colorado, este conto desta escritora está rematado.